Que decían onte no lugar? Preguntábanlle que comida preferida eras que che facían tú, nai, a que máis vos gustaba. E eu dixen, facíanos unhas bolas no lar que estaban riquísimas, e dixo, Dios, como é iso no lar? Pois, unha lareira, encendían o que estaba ben canta a pedra, barrían, botabanlle fariña, e poñían unhas berzas, ali poñían a masa encima, poñían outras berzas por riba, e ali se cocía, e estaba riquísima. Outra... Pero que contabas da tua nai? A miña nai sempre nos dicía, miñas filliñas, non fagades travesuras, que despois todos o saben, non roubar nada a nadie, non andar levantando calumnias, traballade, que é o único para que valemos. Vou vos dar a oportunidade á escoliña desde 7 a 15, para que non quededes sin saber nada, para despois outra carreira non hai. E así foi na vida, traballar todas como burras. Pero, gracias a Dios, ainda chegamos a 87 anos que teño eu, traballando ainda 88. 88. Ainda sigo traballando no pouco que podo, ainda lle dou unha lección á xuventude, que se queixa a xuventude de vicio, porque que están sin traballo, que hai crisis. Crisis había antes, que non máis se comía, mamá, que hai de comer caldo. E mañá, unhas patatas cocidas con un pouquinho de aceite se había por riba. E outro día caldo. E non había máis nada. E xa non dicíamos nada, porque que vamos a dicir? Traballar de sol a sol, eu traballei de sol a sol na casa dos que despois foron meus sogros por 6 pesetas á semana. Había que estar de sol a sol. Sejando no trigo, polo mes de agosto, que caían as aves do céu, e nós ali á man sejando. Despois, se era o millo, botar patacas, facíase de todo. E ora a xente que é o que fai? Se lle dixen, mira, quere vivir tal... Ai, non, ese non é o meu chollo. Entón, que queren? Vivir sin traballar ou que queren facer? Todo é pedir, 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 nunca van chegar a ninguna cousa. E se queren marchar para o estranxeiro, o primeiro que teñen que facer é saber o idioma, e despois chegar ali, e ali do que día teñen que trabalhar, se non dar volta para a casa. É moi bonito falar como falan os políticos. Van facer. Pero que van facer? Se non saben nin gobernar. Demais se matan por tirarlle do teto á vaca, que son eles os que lle tiran. E os demais, se non teñen que comer, que busquen. Isto está moi malo de gobernar. Claro, está moi malo de gobernar porque eles comen todo o que iban de dar, os demais comen eles. Ai, como está o mundo. Se eu gobernara, e voulle buscar a traza enseguida. Mañá vamos a cerrar un monte, acabalo, queimala, todo, e despois empezar a plantar tomates, saber facer algo, que non sabedes facer nada, máis que estar de botellón. O botellón é o que vos gusta, e que o botellón nos va a ninguna parte. De onde salen os cartos para o botellón? A culpa xa é de vos os pais, que vos deixan fazer toda a maldad. A roubar, ala, ainda hoxe falaban, entraron nos ultramarinos, roubaron, levaron a caixa fuerte que diz que tiña ainda ben cartos, e como dicía a que estaba de lado, xera, ai, Dios mío, temos moito medo que chegan a que se nos metan na casa, diz que eran romanos. Os que sean, cada un no seu sitio que vá para lá e que estea lá, e non que nos veñan aquí a fastidiar e nos que somos fastidiados. É así, é todo. Nada. E xa di un vello que é de Negreira, di el, os mozos, pregunten, non tens traballo? Non, porque vemos que son traballinho. Dixo, estou mellor no paro, que non me paga, claro. E con esa manjantería, así está o mundo. Canto traballamos nós, Dios mío, que vamos no monte, queimamos a estivada, despois botábamos centeno, despois botábamos trigo. E sempre así, non tiñamos outra cousa, era así seguido. Pero nós fomos chegando aquí, e eles veremos a ver a onde chega. Bueno, noticias de felicidad para todos. Pero se queren clases, eu dou clases de 8 a 8 do que eu fixo. Hasta luego, Hasta luego para todos. Salud para todos e traballo para todos.
sana de traballar, Ciao. Ciao.